Goberno este venres aproba 10.000 millóns de euros para inyectar provisionalmente capital a empresas de sectores estratégicos, pois ten dúas posibilidades: ou facer unha tarifa que sexa competitiva para seguir producindo aluminio cos prezos das tarifas anteriores, ou ben inyectar durante un tempo ata que chegue esa tarifa e posteriormente salirse do capital. A mí me vale calquera das dúas cuestións. O que non me vale é pechar Alcoa. Eso, baixo ningún concepto vamos a aceptar pechar unha empresa que é viable se o precio da luz é competitivo. Por tanto, esa é unha cuestión que... Ahora, botarlle todas as culpas a Alcoa, a mí non, bueno, si isto é a moda, pero a pregunta é, hai algunha empresa no mundo que cun precio da enerxía a 40 e pico euros, 45, 47 euros, vai a facer aluminio primario? Non. Por tanto, seamos honrados, non lle engañemos aos traballadores, nin a xente da Mariña. Eu tive tensións co goberno de Zapatero, solucionamos, tive tensión co goberno de Rajoy, e solucionamos. E chega o goberno do señor Sánchez, simplemente me minten, me dicen que van a regular o precio de enerxía mediante unha cousa que lle chaman Estatuto Electrointensivo, que xa estaba, que iban a aprobar fai máis de un ano e medio, nin conocemos o borrador. E agora dicen que dentro de 2 anos, pois a través de un parque eólico que se vai a construir, pois esa enerxía se vai a vender directamente a Alcoa a un precio competitivo, dentro de 2 anos. E a pregunta é, que facemos durante os 2 anos? Por tanto, espero desexo que o goberno central se tome en serio este asunto, pero mentras eu sexa presidente da Xunta, non vou aceptar de ningún xeito unha decisión política que é pechar Alcoa por facela inviable como consecuencia do prezo da electricidade.